Hoxe inaugurouse o primeiro establecemento aberto ao público de Hornos La Mastelle, unha empresa pertencente á Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, na que traballadores deste colectivo elaboran empanadas e tortas. A nova tenda está ubicada no número 124 de Juan Flórez, na Coruña, e con esta iniciativa preténdese dar a coñecer as potencialidades e as capacidades do colectivo de persoas discapacitadas. O camiño a seguir por conseguir da nosa sociedade unha sociedade máis inclusiva é unha aposta que o está a desenvolver evidentemente Cogami e tamén a Consellería de Traballo e Benestar. A conselleira de Traballo e Benestar, Beatriz Mato, acudiu a esta inauguración acompañada polo presidente de Cogami, Anxo Queiruga. Esta confederación agrupa as distintas asociacións de discapacitados de Galicia e ten como finalidade a integración social deste colectivo. A promoción do emprego é un dos seus eixos fundamentais, a través de iniciativas como Hornos La Mastelle, que leva dende 1993 elaborando produtos artesanais a través do traballo de persoas discapacitadas. Si algo defendemos de sempre e máis dende a nosa chegada a Xunta de Galicia é que a mellor política social que existe é a creación dun posto de traballo e, polo tanto, moitísimo mellor se estamos falando de creacións de posto de traballo vinculado ao mundo de discapacidade. Coa apertura desta tenda na Coruña, Hornos La Mastelle amplía a súa estrategia de distribución, que baseábase ata un momento na venta de produtos conxelados. Agora, as empanadas e tartas desta empresa comezarán a ofrecerse directamente ao consumidor, a través deste establecemento que consta de tenda e cafetería.